Volven as leas violentas á Praza do Toural en Santiago, se é que algunha vez se foron, porque os comerciantes e veciños da zona queixanse de que os protagonistas, indixentes fundamentalmente, son sempre os mesmos. Montan unha lea, sen importar a hora ou as testemunhas, con obxectos contundentes ou mesmo armas, a policía detenos, quedan libres ás poucas horas e volven ao mesmo lugar ata a seguinte liorta. Os veciños están fartos. Horrible, ¿eh? Te voy a decir que incluso peor que en Madrid, ya. Porque siempre son los mismos, ¿eh? Y lo que yo no puedo entender y ni entiendo es que te cojan hoy, entres por una puerta y al día siguiente ya estés aquí. Y tú has amenazado a los del Gadis con navaja, a un chico también con un cuchillo. Evidentemente, esto es una inseguridad. Oye, yo estoy aquí porque pago mis impuestos aquí, vivo aquí, estoy tranquilo aquí, quiero vivir aquí. Pero claro, llega un momento que tienes que pensar, que te tienes que ir al monte a vivir porque la inseguridad es total. 30 centímetros de coitelo. Esa era a longitude da folla de arma incautada pola Policía Local de Cangas nunha lea entre a clientela máis conflitiva dun local de hostalería do centro da vila. Os veciños din estar fartos da reiteración deste tipo de sucesos na zona. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste luns 9 de marzo. O caso do Simione, o pesqueiro interceptado en mar aberto con case 3 toneladas de cocaína a bordo, chega hoxe a xuízo. A vista oral comezou esta mañá en Vigo, na Audiencia Provincial. No banco dos acusados sentan 5 persoas. O presunto líder da organización, un empresario vigués, enfróntase a 13 anos de prisión. O xacemento arqueolóxico do Castro de Alobre sufriu un ataque vandálico nestas últimas horas. Alguén marcou os restos históricos con números e letras feitos en pintura rechamante. Denunciou na Asociación para a Defensa do Patrimonio Cultural Galego. Dende a organización reclaman a limpeza inmediata e condenan este acto contra un espazo de importante valor histórico e cultural. Quen fai pintadas sobre o patrimonio é unha persona ignorante da nosa historia. Falta educación patrimonial. Calquera agresión ao noso patrimonio cultural é unha agresión á nosa memoria colectiva, á nosa historia e a nós mesmos. Empresarios do polígono industrial Costabella de Santiago denuncian a falta de iluminación nas rúas do parque empresarial, que está en plena expansión e con cada vez máis empresas e servizos. Din que a máis do risco para condutores e peóns, a falta de iluminación está a facilitar roubos nas naves, cada vez máis frecuentes. O que ves de noite aquí non se ve un palmo de tierra. As farolas están todas torcidas, todas caídas, e non teñen instalación, vímoslo reclamando xa hai bastante tempo, pero levamos aquí 15 anos e seguimos igual, roubos con bastante frecuentes. Sí. Eu podo dicir que ao mellor presentei unhas 50 denuncias por roubos. As portas da campaña de primavera disparanse os prezos dos fertilizantes e do gasóleo agrícola. O litro está hoxe preto dun 60% máis caro que hai unha semana, coincidindo co comezo da guerra de Irán. O sector di que a suba non está xustificada e fala de especulación. Sobre todo a especulación das grandes distribuidoras, porque é imposible que o crudo, que desde que subo o crudo hasta que chega aquí pasan máis de 15 días e a suba foi inmediata. Subeu 49 céntimos exactamente o precio de compra. Estábamos sobre 0,90, 0,80 e pico e hoxe estamos a un 30 e pico. Un incendio na fritideira dunha cafetería do centro de Ourense provocou unha ampla fumareda e o seu peche esta mesma mañá. O responsable do establecemento hostaleiro foi trasladado ao complexo hospitalario ourensán, aínda que o seu estado non reviste gravidade. O incendio apenas provocou danos no local. Iniciouse na fritideira, o que causou unha ampla fumareda. A intervención dos bombeiros de Ourense evitou males maiores e que o lume se propagara ao resto do establecemento. O local permanece pechado polo cheiro a fume que aínda se percibe nesta céntrica cafetería ourensá. Imos xa en directo ata a sede viguesa da Audiencia Provincial de Pontevedra. Case 3 toneladas de cocaína levaba a bordo o pesqueiro Simione cando foi interceptado en mar aberto. A droga viaxaba camiño da Costa Galega e o xuízo comezou esta mañá en Vigo. Xoel, contanos.
Sí, Raúl, aquí na sección quinta da Audiencia Provincial con sede aquí na cidade olívica, en Suizo no marco da operación Black Sugar que supuxo a detención de 16 persoas. Finalmente son 5 os procesados porque tanto a Fiscalía como o xulgado absolveron a outras 11 persoas. O principal investigado está sendo o armador desa embarcación que foi detido na súa casa de Vigo. Para él pídese unha condena de ata 13 anos de cárcere, mentres que para os outros 4 acusados esas condenas se situarían entre os 8 e os 11 anos e medio. O Simeone partira dun porto en Senegal en decembro de 2022 e reunírase con outra embarcación en mar aberto para realizar o traspaso dese alixo, pero isto supuxo un motín por parte dos tripulantes de orixe senegalesa que obrigou ao patrón a retornar a porto para deixalos e posteriormente continuar de novo a súa ruta cara a España, sendo interceptado pola Garda Civil ese buque Simeone fronte ás costas canarias. O xuízo comeza hoxe e vaise prolongar durante 5 xornadas. O alixo de máis de 3 toneladas de droga no buque Simeone levou hoxe ao banco dos acusados o armador e a tripulación deste pesqueiro de bandeira angolana. 5 acusados pros que a Fiscalía pide entre 11 anos e medio e 15 de cárcere por ser supostamente autores dun delito contra a saúde pública agravado pola cantidade de droga, o uso dunha embarcación e pola actuación dunha rede delictiva internacional. Segundo a Fiscalía, o armador do pesqueiro organizou o transporte do cargamento de droga e a saída do barco de Angola cara a Senegal. Unha vez en Dakar, o barco puxo rumbo a Cabo Verde, onde supostamente cargaron a droga para dirixirse á costa española. No xuízo, un dos acusados mesmo recoñeceu que houbo un motín e recibiu 2 coiteladas cando parte da tripulación angoleña se decatou de que levaban droga e, incluído o capitán, abandonaron o barco. En decembro do 2022, a Unidade de Intervención da Garda Civil abordou o Simeone na costa de Tenerife. Durante o rexistro, os axentes atoparon na cuberta principal e na bodega un total de 115 fardos con case 3.000 paquetes de cocaína cunha pureza do 77% e un prezo estimado no mercado de 107 millóns de euros. O armador, que levaba baixo vixilancia da Garda Civil dende agosto, foi detido en terra e no rexistro da súa vivenda en Vigo atoparon diversos dispositivos electrónicos e documentación que permitiron coñecer a súa actividade no mercado ilícito de estupefacientes. Ademais da pena de cárcere, a Fiscalía pide o pago de multas que suman máis de 636 millóns de euros. No sur de Galicia seguimos, parada agora en Cangas. Ali a veciñanza está farta dos incidentes provocados pola clientela dun bar que está en pleno centro. Na última lea, a policía interceptou un coitelo, van ver, de tamaño considerable. Todo empezou cun intercambio de palabras que foi subindo de ton. Era media tarde, a plena luz do día. Había, unha pelea, 2 grupos de chavales e un señor maior, algo dun amigo que ao meu amigo respetas. Sorte dunha chamada a tempo que evitou que a cousa fora máis, porque cando a policía chegou, o grupo fuxiu. Pero o señor maior ao que se refire a rapaza tiña agochado un coitelo, e pequeno non era. Nada que sorprenda na Rúa Real. Moitas veces, cara a tardiña, empezan con simples insultos e moitas veces van a máis. Insultos, alguén se levanta, un agarra a un, outro agarra a outro, se moven mesas, eso é bastante habitual. Agocha carrea a voz porque teñen medo. Os enfrontamentos coa clientela do bar que teñen pegado en pleno centro de Cangas son habituais. Cando un non está nas súas plenas facultades, porque está baixo os efectos de calquer tipo de droga, pois ves a unha rapaza nova e te permite só o uso de decir barrabasadas. Barrabasadas que afectan, que doen, que dan medo. Son sempre os mesmos, cada vez xente máis nova, non se esconden. Vese de todo a calquera hora do día. De feito, todo apunta que detrás desta última lea podería haber un desacordo por drogas. Eu nunca vin droga en concreto, pero sí vin cambiar billetes e non un de 50, senón incluso escoitar, mira, aquí tes os teus putos 600 euros. O home que levaba o coitero duns 50 anos e de Cangas e xa tiña antecedentes por delitos diferentes, pero nada relacionado con drogas. A conflitividade que xeran algúns indixentes na Praza do Toural en Santiago de Compostela volve á actualidade despois dunha agresión entre eles a botellazos
que se rexistrou a plena luz do día esta fin de semana. Nuria, o agresor xa estaba por ali esta mesma mañá outra vez. E iso precisamente, Raúl, é do que se queixan os veciños, que reclaman unha solución estrutural e non ter que estar enfrentando situacións semellantes a cada paso. O certo é que levan xa tempo denunciando esta situación, reclamando unha solución. O últimos altercados produciuse esta pasada fin de semana, o sábado á tarde, un home emprendía a botellazos con outra persoa. E o mesmo individuo que hai unhas semanas protagonizaba un suceso semellante desta volta cun arma branca, ameazou cunha navalla aos transeúntes desta praza. En ambos casos foi grabado, en ambos casos foi detido e en ambos casos a resolución foi a mesma, quedou en liberdade ás poucas horas. De aí que sexa fácil comprender a situación de impotencia que denuncian os veciños, din non ter nada en contra destas persoas, un pequeno grupo de persoas que son politoxicómanos, algúns deles viven na rúa e teñen problemas mentais, pero reclaman ás autoridades unha solución definitiva e que esta situación de inseguridade non aumente. Son imaxes gravadas na Praza do Toural este sábado. Un home golpea a outro cunha botella, unha situación de violencia que veciños e comerciantes lamentan que se está a repetir nas últimas semanas con demasiada frecuencia. A veces doy la vuelta y vengo por ahí. Hoy me ha dado por venir por aquí, pero normalmente vengo por ahí. Sí, esto lo he visto. Sobre todo al mediodía y a la tarde, que es donde están ahí con las botellas. Isto levámoslo vivindo desde fai 7, 8 anos e non é que se vaya complicando cada vez máis, senón que os mesmos, en función da situación que teñen debido a alcohol ou drogas, pois unhas veces son máis conflitivos que outras. Esta fin de semana volveron presenciar unha nova agresión protagonizada polo home que agrediu cun coitelo un mozo hai unhas semanas. Denuncian que se trata sempre da mesma persoa e que xera conflitos prácticamente a diario. Un señor que como este que unha semana antes saca unha navalla e persigue por esta mesma praza a un rapaz veciño que sale de facer a súa compra no súper. Esta semana pasada rómpelle unha botella na cabeza a outro indixente. Cando foi o caso de sacarlle a navalla ao veciño, resulta que ao día seguinte este señor estaba na rúa. Din que o home ten problemas de saúde mental e de consumo de alcohol, por iso piden que se adopten as medidas precisas. Queremos que Santiago sexa unha cidade turística, o que non se pode consentir é que haxa este tipo de incidentes. E estes señores hai que darlles o tratamento que lles corresponda. Os servicios sociais teñen que actuar, a policía ten que actuar e os xuíces e fiscais teñen que tomar medidas. O home xa foi detido noutras ocasións, pero ás poucas horas queda en liberdade, así que reclaman medidas para rematar con esta situación de inseguridade. O tema do cuchillo foi, eu non o vin, pero contáronmo, ese mismo día a última hora estaba outra vez por aí. Piden máis vixilancia policial e medidas para poñer fin a estas agresións e temen que nunha delas poida haber consecuencias máis graves. En Vilagarcía prenderon un home como presunto autor dun delicto de violencia machista. Estaba coa súa parella tomando algo nun bar na zona da Baldosa cando comezou unha discusión. Segundo varias testemunhas, a liorta subiu de ton e el acabou agredindo a muller na cara. Varias persoas que se atoparan preto alertaron a policía local que enseguida se presentou no lugar. O suposto agresor foi arrestado e xa pasou a disposición xudicial. Ataque vandálico no Castro de Alobre en Vilagarcía. O muro dunha das casas castrexas apareceu cunha pintada de cor violeta. O Concello vai presentar denuncia por estes feitos. Verémolo de seguida no Galicia Noticias. Empresas do polígono industrial Costa Bella de Santiago denuncian a falta de iluminación nas rúas do parque empresarial. Os propietarios sinalan que a falta de visibilidade supón un perigo para os condutores e viandantes. Tamén que provocou un incremento no número de roubos nas súas naves. Farois danados, dobrados e que non aluman. Así loce o polígono industrial Costa Bella de Santiago a primeira hora do día ou polas noites. A falta de luz nesas franxas horarias supón unha preocupación para os propietarios dos negocios instalados no parque empresarial, que levan tempo denunciando a falta de instalación. O que ves de noite aquí non se ve un palmo de tierra. As farolas están todas torcidas, todas caídas, e non teñen instalación, vímoslo reclamando xa hai bastante tempo,
pero levamos aquí 15 anos e seguimos igual. As farolas non funcionan, é un problema, é un perigo, porque non se ve nada de noite ou a mañá. Entonces, pois os empregados, por exemplo, teñen medo de atropelos. Con todo, o risco para condutores e viandantes non é o único problema derivado da falta de iluminación. Empresarios e empregados denuncian que tamén causa unha sensación de inseguridade nas horas sen luz natural. De feito, algúns propietarios denuncian numerosos roubos nas súas instalacións para os que os ladróns aproveitaron a escuridade. Medo tamén. Aquí en Bandalux temos empregadas moitas mulleres e a mí me comentan que a noite ou a mañá temprano, cando non hai luz, que tamén sentes un pouco de inseguridade. Sí, os roubos con bastante frecuentes, sí. Eu podo dicir que ao mellor presentei unhas 50 denuncias por roubos. A maiores do problema de iluminación, dende algunhas empresas instaladas no polígono tamén reclaman a falta de limpeza na contorna das instalacións, pois os bordos exteriores de gran parte das beirarrúas están cubertos de lixo. A esta circunstancia súmaselle a falta de composteiros que permitan ás empresas reciclar o resto derivado da súa actividade. Non hai moita limpeza. As rúas están cheas de papéis e de cousas, e logo a recollida tamén de lixo tampouco se fai como corresponde. O tema da reciclaxe, nos estamos en un edificio onde a innovación e a sostenibilidade é moi importante e non temos o apoio suficiente neste sentido tampouco. É por todo isto que os propietarios afectados piden que se adecúen as condicións do polígono ás das instalacións das propias empresas, que, por exemplo, si contan con iluminación. Reclaman que esa solución chegue o antes posible e non se tome en serio só en caso de que os problemas teñan consecuencias. En Lugo, a veciñanza do barrio de Paradai queixase da cantidade de ratas e serpes que crían nas silvas xunto ás vivendas. Ante a insalubridade que supón a maleza, reclaman que se rocen as beiras do río Rato. A presenza de ratas motivou as queixas dos veciños do barrio de Paradai, en Lugo. Segundo sinalan, os roedores, xunto con outros animais daniños, proliferan entre as silvas na contorna do río Rato. Aquí crece a erva, crece todos os bichos, todo xa ve como está isto, o río está perdido. Hai unha gran dimensión de maleza, na que leva xa moitos anos sen desbrozarse, e antes desbrozábase porque desbrozaba a Deputación, pero agora resulta que dividiron o que son as parcelas públicas do que son as parcelas privadas. Entón, as parcelas privadas están sen facer, as públicas tamén a medio facer, entón isto conlleva a moitas ratas, culebras. Isto está completamente abandonado, pero todo, de todo. E ratas, xa te digo, eu vivo ali, teño un patio, teño que botarlle xeo, porque senón entran moi para dentro. Moita maleza, moita. E despois que está moi mal arreglado, non ten luces, aquí a xente a partir de caída da tarde xa non pode pasear por aquí. A veciñanza afectada reclama, por tanto, que se decente o tramo do parque periurbano que discorre a beira das vivendas en Paradai da Baixo. Os residentes demandan que os farois instalados dean luz e que se roce a maleza inzada de ratas. Aquí o primeiro que temos que facer é unha limpieza íntegra da zona. Despois tamén temos o alumbrado público que non funciona. Aquí hai que darse cuenta que é moi transitado porque é o paseo do Rato e pasan decenas de personas durante o día, non? E aparte disso temos uns edificios ao carón. Entón o que pedimos é un desbroce, unha limpieza, que funcionen as farolas. Despois é unha pena que temos aí a intermodal de frente e que os viaxeiros, según cheguen a Lugo, a primeira imaxe que teñan é desta zona neste estado, non? Doutra banda, dende o colectivo veciñal deste barrio lugués, piden un ascensor. A instalación salvaría as decenas de metros de desnivel que separan Paradai da Baixo de Paradai da Riba. O Castro de Alobre, en Vilagarcía, acaba de sufrir un ataque vandálico. O muro dunha das casas castrexas apareceu cunha pintada de cor violeta. O Concello vai presentar denuncia para dar co autor deste ataque e dende a Asociación da Defensa do Patrimonio de Galicia, a Patrigal, abogan pola necesidade de educar no respecto ao patrimonio e á historia. O Castro de Alobre ten máis de 2000 anos de historia. Estivo habitado do século I a.C. ata o III despois de Cristo e foi a orixe da actual Vilagarcía.
Nas diferentes campañas de excavacións que se levaron a cabo, rexistráronse máis de 20.000 achados de importante valor histórico, etnográfico e artístico. Pero estes días o muro dunha das casas castrexas foi atacado cunha pintada que será complicado e caro eliminar. Calquera limpeza da pedra galega require métodos caros, porque a pedra non se pode limpar con chorro de agua, que se perde a mica, entón hai que recurrir pois a láser, ou mellor a unha limpeza con un produto moi suave que non deteriore a pedra, porque a pedra é un elemento natural e deteriorable. Desde a Patrigal, a Asociación pola Defensa do Patrimonio de Galicia atribúen estes actos vandálicos á ignorancia. Apelan á necesidade de educar no respeto pola historia e o patrimonio. Calquera agresión ao noso patrimonio cultural é unha agresión á nosa memoria colectiva, á nosa historia e a nós mesmos. Quen fai pintadas sobre o patrimonio é unha persona ignorante da nosa historia. Falta educación patrimonial, tanto os medios de comunicación como nas escolas e nas casas. Hai que empezar desde pequenos a concienciar a xente, digamos aos rapaces, de que eso é a nosa historia, e sin a nosa historia non somos ninguén, somos un pobo que anda polo mundo devagando, non? Na contorna do castro xa vandalizaron bancos de pedra e mesmo árbores. O Concello de Vilagarcía vai presentar denuncia para dar co autor das pintadas e que responda por este ataque ao patrimonio histórico da vila. Non é o único caso de vandalismo das últimas horas. Tamén en Santiago, na igrexa de Santa Susana, apareceron unhas pintadas para a indignación dos veciños, Esther. Hai cousa de 15 días, operarios do Servizo Municipal de Limpeza viñeron limpar as pintadas destas paredes e agora xa contan con que teñen que volver porque volveron a aparecer vandalizadas. A igrexa de Santa Susana está na carballeira que culmina o Paseo da Ferradura na Alameda Compostela, unha zona pouco transitada pola noite, momento que a vista está, aproveitan os vándalos para acampar aquí as súas anchas. A Asociación de Defensa do Patrimonio Cultural Galego, a Patrigal, denuncia este novo acto vandálico, un problema que parece terse cronificado. Aquí alertan de que esa cronificación, ese ter que limpar unha e outra vez as pintadas destas paredes é, ademais dun gasto público, un dano. A pedra vaise facendo máis porosa, a pintura penetra entón cada vez máis e é cada vez máis difícil borralas e rehabilitalas. Que aínda non hai nin 15 días que apareceron unhas que se limpiaron por parte do Concello do Arzobispado que en fora e volven a haber pintadas. Isto sí que é máis perigoso, porque cando limpas a pedra se supón que se limpa con autorización de patrimonio, pero algo sempre lle sacas. A piel da pedra sempre lle quitas. Entonces, a próxima pintura penetra máis na pedra e cada vez é máis complicado limpar a pedra e cada vez máis agresión á propia pedra. E é unha pena porque non duraron ni 15 días limpas. De seguida no Galicia Noticias iremos ata Carballo, que celebrou con éxito unha nova edición da súa feira de oportunidades. Din os comerciantes que nese tipo de citas, ao contrario que hai anos, agora se pon á venda roupa actual e a moi bo prezo. Foron moitos os veciños que se achegaron á feira de Carballo, na que tamén había exposición de automóviles. Este luns, os mariscadores regresaron á Ría de Sada tras a apertura do libre marisqueo, unha medida acordada entre a Consellería do Mar e as confrarías da zona tras constatar a existencia de recurso suficiente nos bancos marisqueiros. Reyes. Sí, e por iso, desde primeira hora desta mañá, estes mariscadores de confrarías como Pontedeume, Ferrol ou Barallobre traballan arreo nesta zona do Porto de Sada, no faro de Fontán, e aquí poderán seguir ata finais de mes, ata o 31 de marzo. Iso si, estableceronse topes de capturas para cada xornada: 6 kilos de ameixa babosa, 2 kilos de ameixa fina e 1 kilo de cornicha. É un desastre. Hai algo de marisco, pero non dá la talla. Mejor, en mi opinión, es mejor cerrar y dejarlo por lo menos hasta las Navidades. Tenemos esperanzas de que este banco que teníamos reservado para estas fechas, que sabemos que tenía bastante reclutamiento de talla no comercial, y en diciembre aún algún compañero se fue haciendo la marea, que estamos hablando de 8 kilos, no todos, pero bueno. Lo que pasa es que llegamos aquí y nos encontramos con que los dos primeros dicen que mal. Nadie hizo el tope. Todos vienen con 2 kilos, 1 kilo. Nunca el primer día hace prueba, pero a ver cómo va saliendo el resto de los compañeros. A lo mejor le daremos esta semana
y verlo, porque claro, la expectativa será eso, apostábamos todo por estos 3 semanas de Libre Marisqueo aquí en Henares, porque la situación en Ferrol es la peor de la historia, entonces queríamos que aquí hicieran ese pequeño balón de oxígeno para compensar estos 2 meses de no faenar nada. E ás portas da campaña de primavera dispáranse os prezos dos fertilizantes e do gasóleo agrícola. O litro está hoxe preto dun 60% máis caro que hai unha semana, coincidindo co comezo da guerra de Irán. O sector di que a suba non está xustificada e fala de especulación, Iria. O sector denuncia que as distribuidoras petrolíferas están a aproveitar a conxuntura da guerra para facer unha suba indiscriminada dos prezos dos combustibles. Por exemplo, o litro de gasóleo agrícola custa hoxe 49 céntimos máis que hai unha semana. Esta escalada de prezos tamén está empezando a afectar os fertilizantes, xusto no momento de máxima actividade no agro galego, ás portas da campaña do ensilado de herba. Contaban con que a guerra se ia notar a hora de encher o depósito do trator, pero non tanto nin tan rápido. Subeu 49 céntimos exactamente o precio de compra. Estábamos sobre 0,90, 0,80 e pico, e hoxe estamos a un 30 e pico. Acusan as grandes distribuidoras de especular cos prezos e mesmo bloquear a subministración para obteren máis beneficios. Sobre todo cando o barril subeu un 10 e a nosa agrícola subeu un 60%. Non hai nada que justifique que suba un 60% en 10 días. Non hai nada que cando o barril só sube un 10. E despois que están especulando, alguén está ganando moito diñeiro no medio. O peor é que a escalada de prezos que tamén afecta aos fertilizantes chega nun dos momentos de máis actividade no agro. Pois botar fertilizantes, segar a erva, recollela, ensilala, todo. É cando máis gasoil gastamos nas máquinas, claro, nesta época. Sí, a época do ano que máis consumo de combustible vai haber, é claro. É unha das épocas máis duras de consumo que se vai notar moito, moito, moito. E con esta suba nos custos de produción, a moitos gandeiros non lles saen as contas. Sube o que é o gasoil, todo o derivado do gasoil que nos repercute a nós, como abonos químicos, plásticos e todo, é o noso produto, o leite non sube. Entón, a diferencia é considerable. Temen que a escalada de prezos continúe nas próximas semanas e piden medidas para amortecer o golpe. Pois non sei, se baixando os impostos ao agrícola, se controlando esas multinacionales que son as que se están quedando co diñeiro, porque as cooperativas, desde logo, non temos poder, nin as gasolineras. Temos un depósito de almacenaje que, aparte, nos compramos casi ao día, porque se baixa non dás feito frente á baixada. Malia que están a conter a suba cara aos socios, non poderán facelo por moito máis tempo. Din que non teñen capacidade de almacenaxe nin distribuidor que a día de hoxe lles ofreza prezos razoables. Ourense acaba de registrar un inverno meteorolóxico con precipitacións e temperaturas por riba da media. Só no mes de febreiro houve unha precipitación acumulada de 189 litros por metro cadrado, con máximas que roldaron os 10 graus de máxima e os 5 graus e medio de mínima. A pé de rúa, a percepción dos ourensáns é que frío non pasaron, pero non hai xeito de soltar o paraguas. Preguntar este inverno pola chuvia en Ourense non ten moito misterio. Xa non me acordo de haber chover así tanto. Dicen que non sei cantos non dai que non choveu tanto. Non me dei da hora nese tempo. A verdade é que en Ourense choveu por riba do normal. En total 49 días en 3 meses. A media está nuns 18 días por baixo. Veñen uns días vos, pero de repente outra vez. Levantaste xa outra vez chovendo. Se levamos desde enero ou diciembre xa casi. Todo o inverno levamos pois un pouco por igual. E de repente pasamos de 20 grados ou 22 a estar a 2 grados. E a chuvia xa se podía ir por donde veo, a verdad. A precipitación acumulada foi medrando mes a mes dos 112 litros por metro cadrado de decembro aos 189 de febreiro. Pode parecer moito e de feito considerase un mes extremadamente húmido, pero para os que teñan máis memoria, no ano 78 esa precipitación acumulada foi en decembro de 406 litros por metro cadrado. Por iso hai a quen o deste inverno tampouco lle parece tan excesivo. Un poquito más, pero bueno, tampoco es excesivo, o sea que Galicia es Galicia. Iso se falamos de chuvia, pero e as temperaturas? Ahora debe haber 10 grados ou 11, así que neste tempo, que máis se vai pedir? Frío non fixo están. 2 días de xeada e nada máis.
O certo é que as máximas roldaron en Ourense nos últimos 3 meses case os 10 graus, un por riba do que é habitual nestas datas. A media das mínimas estivo nos 5 graus e medio. A presenza constante de borrascas axudou de feito a suavizar as temperaturas. Contan os ourensáns que viven por momentos unha especie de carrusel meteorolóxico. Foi unha semana, 2 semanas, viñeron tempos de sol, foi como esperanzador, de repente enerxía e sol e guai, agora outra vez chuvia, e esta semana dan chuvia tamén. Pero bueno, xa queda pouco para a primavera, non queda nada. Galicia rexistrou o inverno meteorolóxico máis húmido dos últimos 25 anos, o cuarto máis chuvioso da serie histórica. E coa chuvia, sinistralidade nas estradas porque polo menos 7 persoas quedaron feridas en accidentes de tráfico esta fin de semana na nosa comunidade. 3 delas no concello de Salvaterra de Miño despois de se producir unha colisión frontal entre 2 turismos na parroquia de Cabreira. O ocupante dun dos vehículos tivo que ser liberado polos bombeiros do Porriño. Na fin de semana tamén se registraron sinistros de tráfico con feridos en Vigo e no concello coruñés da Laracha. O Concello de Mondoñedo ten xa en marcha a campaña de visitas guiadas á Cova do Rei Cintolo deste ano. Fanse en colaboración coa Federación Galega de Espeleoloxía e hai 2 percorridos. Un á Galería Central, accesible para a maioría do público a partir de 11 anos, e outro á parte máis interior da cova con maiores de 18 e con boa forma física. É preciso facer reserva previa e custan 20 e 40 euros por persoa, respectivamente. Co cambio de temporada á volta da esquina, as feiras de oportunidades impulsan o comercio local. O obxectivo é dobre, dar visibilidade ás tendas e dinamizar a vida dos concellos. Nos estivemos na que se celebrou esta fin de semana en Carballo. Final de temporada con promocións e descontos de ata o 80%. Son as feiras de oportunidades. Facemos 2 feiras ao ano, esta que sería para liquidar stocks de inverno, e despois en setembro facemos a de liquidar estos de verano, e a verdade é que funcionan as dúas estupendamente. É a primeira vez que vimos, pero bueno, estamos tendo boa resposta. Por ahora a xente moi ben, acércase, mira, e algún xa comprou. Que roupa no de fai anos, como antiguamente eran os mercados que se facían, e roupa pois, que incluso encontras desa temporada con pequeno desconto ou da temporada pasada a uns precios, bueno, de escándalo. O sector téxtil ten maior presenza, mais hai outros moitos, entre eles o dos xoguetes e xogos innovadores. Lo que les trae a nuestra tienda es un poquito la curiosidad de qué es lo que tenemos, qué es lo que trabajamos y el valor añadido que nosotros le damos es que todo lo que tienes en la tienda todo lo sabemos explicar. A Feira de Oportunidades de Carballo cumpriu a maioría de idade con 18 edicións e todo un referente na comarca de Bergantiños. É ese tú a tú, esa proximidade coa veciñanza, no? Tan cercana, tamén non é, porque é comercio local e tamén non é destas propias tiendas, no? Pero é unha oportunidade de xuntar moitos sectores nun só espazo. E a resposta do público? Eu penso que sí, que sempre ten moito éxito, tanto na venta de coches como aquí. Non busco nada en concreto, vim por dar unha volta, pero hai cousas interesantes. De textil, cando está acabando a temporada, que remate de outras temporadas, que che valen igual, e así. Tamén para as criaturas, pois, o que haxa. Penso que atrae moita xente non só de Carballo, e isto pois, axuda aos comercios. E todo xerando un ambiente que contribúe a revitalizar a actividade dos concellos. Veciños de Paderne alertan do perigo dunhas árbores situadas a carón do campo de golf da localidade. Estánse convertendo nunha amenaza para a seguridade viaria, xa que nas últimas semanas varias caeron sobre a estrada provocando cortes e mesmo rompendo os cables eléctricos. Os veciños de Paderne levan tempo alertando do perigo que supoñen unhas árbores á beira da estrada DP0906. Forman parte do peche do campo de golf, pero nos últimos meses convertéronse nunha ameaza ao caer á estrada co risco que supón para os que circulan por esta vía. É un perigo, porque ademais, se vos fijades, está todo inclinadas hacia a carretera. É un perigo constante. Sí. Isto non pode ser, pero estamos. Este ano caeron 3 ou 4. Estaba un árbol no medio da carretera. E ainda lle dixen a un señor, oye, mira, tens que dar volta porque non podes pasar porque hai un árbol aí tirado. Dixe, me cago en Dios, é que eso non sei que. Leva moito tempo para cortarlos, pero non están cortados. Dixe, pois si que non sei. Eu sei que é un árbol e ten cuidado, nada máis.
Neste punto xa se registraron varios incidentes, pero o que máis lles preocupa aos veciños é que poida caer algunha destas árbores en riba dun coche ou dun viandante. O problema é se cae encima dun coche. Eso xa hai anos que están avisados que a xente protesta por eso, porque estaba todo cheo de árbores e sabedes que agora van quedando menos, pero todos caeron, que non cortaron ningún. Caeron uns 3 ou 4, pero non sei se é cousa da Diputación ou se é cousa do Ayuntamento. Ora, iso había que cortalo todo. A caída das árbores tamén provocou cortes puntuais da estrada e caída do tendido eléctrico. Romperon o tendido eléctrico, a carretera estuvo cortada a tempo, e non unha vez, varias veces. O problema semella que está en determinar quen se ten que facer cargo da corta destas árbores que tantos problemas están a causar. Os arrendatarios do club non nos poden cortar os árbores sin permiso e non lle dan permiso. Entón, eles tampouco os cortan. E o problema está aí. E calquer día pode caer un árbol, non cabe dúda. Pero os arrendatarios do club non teñen nada que ver con eso. Os veciños reclaman unha solución a este problema, pero tamén demandan o arranxo desta estrada cun deficiente estado de conservación.